Basilio Carril Fernández naceu na aldea de Apela, parroquia de San Miguel de Villentime, e concello de Arzúa, no ano 1914. Eu aquí non recordo, pero miña nai ten-me contado que sí, que aquí se criaran os carpinteiros. E no ano 1919 trasladouse co seu pai para Santiago. Mentras estaba traballando, falaba, estaba quitando as virutas e rin, estabas con el horas e horas e horas, e logo tiña uns banquiños, cando tiña que facer, sentabas ali, que era moi agradable estar con el ali traballando, era un sitio moi acogedor. É como se el estuvera aquí, estuveramos no seu taller, que está aquí en Santo Domingo de Bonaval, está prácticamente da mesma forma que tiña el o torno. Bueno, conocí no taller. E ele facía trompos. E íbamos a buscar de trompos ali. Calquer persona que fale de Basilio son as palletas, o fío este roxo. Non, é que te conto que eso ele alegrávase moito con nós e alegrávase moito vir aquí e recordar a terra esta. Claro, eso gustaballe moito, moito, moito. Ele estaba ali, porque, claro, foi co seu pai de pequeno para ali, e aguantouse ali, que era o show dele, pero ele, por aquí, si, a feira Arzúa villa moitas veces a Arzúa. Eso recordaballe, tío. Eu recordo de chegar ali, ele estaba traballando ali nas gaitas, claro. E ao chegar, se encontraba moi contento con nós, que pase ese músico, máis verbal. Botaba días por aí fora tocando, Si, que era que recórdame que me dicía ele que no avión, ele que non lle gustaba o avión. Que iba a tocar a outros países, eso sabía saber. Yo me acuerdo de los gaiteros nuestros, primero fue un tal Pepe, después ya vino Basilio, Mayó, luego más tarde ya vino Bartolo, y con este trío fenomenal tengo recorrido pues casi toda España, porque el grupo de Coros y Danzas en aquel entonces recorríamos hasta Francia y fuimos hasta Bélgica, y entonces ellos pues eran los acompañantes de nuestros gaiteros, llevábamos el tamborilero, llevábamos el del triángulo, y Basilio, que para mí siempre fue un gran señor, tranquilo, paciente, con mucha paciencia, y iba siempre, en los viajes siempre iba haciendo palletas. Eu era un rapaz, que tería 13 anos, ainda non. Éramos fillos de irmãos. O pai dele era Ramón e a nosa era Dolores. Eu máis aí Julio, fomos dúas veces onde ele, onde estaba traballando, que ele quería nos levar un pan dele para tocar con ele, máis para aprendernos a traballar. Eu puñase a tocar, se máis ele, era un chaval, pero eu puñame xa ao lado. Pero puñase os pelos de punta a sentirles tocar, de moito que me gustaba, e tocaban ben. Mentes que viveu un padre, teu papá veu case todos os anos, non que nos estuvera por aquí. Despois, regaloulle unha gaita a meu irmão, Julio. Ele. E regaloume un a min, foi o regalo máis grande que podo ter na miña vida. Había que traballar sempre, porque viña un día festivo que os outros días non tiñas tempo de coller a gaita, este podía tocar a gaita, hasta te marmolaba. Se fora a facer calquera cousa. Basilio Carril foi, aparte de un gran artesán, pois unha persoa progresista no eido da investigación a nivel da afinación das gaitas, en concreto. Facía Basilio. E vale, eu quero tanto isto e tanto do outro. Palhetas ou buxas ou o que fora.
tal día ves por elas, tranquilo. Iba a Santiago, onde ele, tes eso, teño, estupendamente. Chegaba, collia todo, collia encargar, chegaba a Coruña e dicía Rei de Viana que ten a conta da mercancía que lle encarguei ao Basilio. Eu teño unha gaita dele. Home, aquilo creo que foi unha alegría que chegara unha gaita nova regalada do noso primo, pois era unha gaita que lle estimábamos, non? Entón era unha alegría para nós tamén, claro. Estaba na cama, e foi cando chegou, entón incorporei-me na gaita, unha cama e toquei unha amiga nela xa. Así me queda nada máis un cacho dela, non me desfago dela. Iso é o que te digo. Morreu no ano 1974 en Compostela. Pois morreu o mesmo día que morreu un palestino e nai. O mesmo día. Cando chegou o recado del que estaba morto, que nos chegou o recado, pues tiñamos a nosa nai sobre terra. 66 anos. 66 anos foi a Garro Bábara. E as fillas conducían. Non eran chavalas. Porque viñen por el tal, pero despois pois ir, pero hoxe nos conozco. Isto non nos conozco. E ela non nos conoce a nosa seguramente. Seguramente que nos conoce. Porque xa hai anos, o tempo pasou. Sí, non? Eu depois fui para o balé, no balé, a buscar cousas ali continuamente. A de Carril. A de Carril. Claro. Carril era moi bo amor.